seleccionámolo personalmente na primeira subasta, de máxima calidade e o mellor prezo. Almacenámolo e conservámolo en lonxa propia. Os nosos propios camións encárganse de achegalo aos distintos puntos de venta no mesmo día. E unha vez chega ás nosas peixerías, tratámolo co máximo cuidado e profesionalidade. Se desexas mercar o mellor peixe ao mellor prezo, achégate aos nosos establecementos. Estamos en Pescadería Mazorra, na Avenida Xoán 2339, e nas peixerías de Icos. Transportes e Pescados Pablo. Do mar ao fogar. Dende certos sectores da comunidade educativa, algunhas ampar, docentes e sindicatos estáse a facer público malestar pola normativa sobre libros de texto que impide a gratuidade universal na nosa comunidade. Por outra parte, moitos docentes trasladaron que o novo sistema fai recaer o traballo burocrático sobre eles. Nalgúns centros chantadinos, os pais dos alumnos levaron a cabo reunións para informarse e posicionarse sobre o sistema de libros de texto. E hoxe o voceiro de Educación do PSOE no Parlamento Galego trasladounos esta preocupación e a postura do seu grupo. O tempo explicounos o sistema de bancos de libros combinado co denominado de gratuidade solidaria. A gratuidade solidaria de libros de texto para o próximo curso escolar 2015-2016 levarase a cabo mediante dous procedimentos: axudas para a adquisición de libros de texto e fondo solidario de libros de texto. Ahora mismo temos a comunidade educativa levantada en armas, levantada en pé de guerra contra unha medida que é totalmente inxusta. Ahora mismo temos as AMPAs, os colectivos de AMPAs, tanto con FAPA Galicia como AMPAs galegas, enfadadas con este sistema que teñen en marcha dos libros de texto, de poñer bancos de libros que van levar as APAs, bancos de libros que levan os propios colexios, todo iso combinado co sistema de gratuidade solidaria que ten en marcha a Xunta, que, por certo, é un sistema que eu digo sempre ao conselleiro, non se pode ser máis tramposo que usa unha propia linguaxe, porque nin é un sistema gratuito, nin é solidario, porque quedan miles de familias tiradas. Pero que agora temos enfadados os equipos directivos dos centros, porque lles poñen un montón de traballo na parte final do curso, os profesores, as AMPAs, que tamén están disgustadas, porque tamén lles están pedindo unha cousa que eles non queren facer, que están pedindo na comunidade escolar, están pedindo a volta o sistema de préstamo de libros, un sistema que funcionaba perfectamente ben e que o presidente Feijóo decidiu desmontar. Un non sabe nunca por qué, porque se o problema é económico, a razón non poderá ser económica cando o sistema anterior costaba 80 millóns de euros en 4 anos, dos cales 72 millóns de euros os pagaban a propia Xunta de Galicia e 8 millóns complementaban as familias, e ahora temos un sistema que chaman de gratuidade solidaria que costa o erario público 200 millóns de euros e resulta que 120 millóns de euros os poñen as familias e solamente 80 millóns de euros os pon a propia Xunta de Galicia. A parte da comunidade educativa reivindica que o anterior sistema chegaba a todas as familias estudantes e que era economicamente máis xusto. O anterior chegaba a todo o mundo, non deixaba tiradas a miles de familias e encima é socialmente menos rendible e económicamente máis caro. Un se pregunta a quen quere beneficiar este sistema que teño ahora mismo en marcha, porque había un sistema perfectamente funcionando e que, por certo, hai un informe demoledor de la Defensora del Pueblo, Soledad Becerril, que lle pide ás administracións públicas que recuperen o sistema de préstamo universal de libros, porque ela considera, e iso é así, cos datos que vos acabo de dar, que socialmente rendible e económicamente máis barato para o propio erario público e fundamentalmente para as familias. Dende diversos frontes e dende todos os grupos da oposición agardan que a Consellería de Educación mude o sistema e preste atención a este sentir. O Partido Socialista leva traballando nese tema, e non solamente nós, senón tamén os outros grupos da oposición, están traballando neste asunto, levamos traballando bastante tempo e intentando convencer a Consellería de Educación que se volva recollendo o sentir do informe que hai da propia Defensora del Pueblo, Soledad Becerril, unha persona que é do Partido Popular, por tanto non é sospeitosa de ser unha perigosa izquierdista, e que está dicindo que, máis o dixo por escrito nun informe, que o sistema máis xusto é o sistema de préstamo universal de libros. Un debe preguntarse cal é a razón de haber montado este desbaraxuste no sistema educativo galego, co tema dos libros de texto. Hai comunidades autónomas que este tema os recuperaron e o están facendo perfectamente ben, e encima están aforrando cartos e consiguen que todos os nenos e nenas vayan a clase cos libros de texto, que é, digamos, a obriga que debe ter unha administración pública que sea decente.